Que tal, saúdos? Santurchi acolla a 10ª xornada da ACT, Liga Euskotren e Liga Euskolabel, na desembocadura da Ría de Bilbao, nun campo de regatas físico, táctico, pero tamén desigual pola diferenza que adoita haber entre carreiros, diferenza provocada pola marea e polas correntes. 10ª xornada da tempada que domina Orio na categoría masculina e Arraun Lagunac na categoría feminina, moito máis repartidas na Liga Euskolabel as bandeiras, dominio absoluto de Arraun Lagunac na Liga Euskotren. Ata o momento, en todas as regatas disputadas, foron 8 porque suspendeuse unha en categoría feminina, todo vitorias de Arraun Lagunac. Isto é Santurchi, a Ponte de Vizcaya, un dos símbolos deste lugar, desembocadura da Ría de Bilbao. Imos coa 10ª xornada de Liga. Categoría femenina, 10ª xornada da tempada, Liga Euskotren, 15ª Icurriña de Santurchi, dominio asauallante de Donostia, Arraun Lagunac. Xa sucedeu a temporada pasada, tamén hai dúas campañas. Compre lembrar que hai dúas campañas, Arraun Lagunac venceu todas as bandeiras do calendario, pero non todas as regatas. Na última, na segunda xornada de Zarauz, perdeu. Hai 2 anos non fixo pleno de vitorias en regatas y pleno de bandeiras porque acabou gañando esa bandeira de Zarauz. O gran desafío e gran reto esta tempada 2026 para ese Donostia Arraun Lagunac que gañar todo este ano e ata o momento impecable, 8 regatas disputadas, 8 vitorias. Alberto Hermo, Eclise, moi boa tarde. Hola, moi boa tarde. Categoría femenina, dominio claro de Arraun Lagunac, el líder na clasificación con 14 puntos de vantaxe sobre a segunda clasificada. Nesta categoría femenina toda a igualdade está na zona baixa. Zumaya e Donostiarra só separadas por 1 punto e por evitar perder a categoría. Sí, bueno, a verdade é que xa sendo habitualmente, non? Os últimos anos xa estuvo un pouquiño máis igualada a cousa na zona baixa que na zona alta, sobre todo polo dominio absoluto de Donostia Arraun. Bueno, a verdade é que é un luxo ver remar un equipo como este con tanto dominio, pero finalmente onde estamos máis concentrados, estamos un pouquiño máis atentos na zona baixa. É verdade que estamos tendo uns duelos impresionantes e super bonitos de ver. Cambio de formato na categoría feminina. Nesta bandeira de Santurchi habitualmente percorren 1,5 millas, ou se percorren 2 millas náuticas, é dicir, algo máis, ou se andan por enriba dos 3.300 metros. Son 4 longos, 3 viradas, longos de 832 metros. Veremos tamén como na categoría masculina non cambia o formato, son 4 longos, 3 viradas, pero son longos desiguais. Este é un campo extraño en todo, dicía eu, táctico, físico, desigual. Sí, bueno, a verdade é que para o espectador é super bonito, porque todos sabemos que en estes campos suele haber diferencias bastante amplias nas calles, nas rúas. Corres moito para arriba, corres moi pouco para baixo, cambias de posición, subes, baixas, pero por remeiro é un sacrificio, é un suplicio. A verdade é que a todos que nos tocou remar algunha vez un campo de regatas como este, cando as cousas saen ben de cara son super bonitas, pero cando saen duras é moi complicado porque realmente en ningún momento tes algo moi claro, non? En ningún momento tes unha referencia clara, xa que unha ciaboga cambia completamente a corriente, perde segundos para un lado, perde segundos para outro. Entón, xa digo, a nivel do espectador é preciosa de ver, hai moitísima emoción, pero a nivel do remeiro é bastante sacrificada, a verdad. Aquí vimos de todo nos últimos anos, descualificación de equipos, choque de palas, sobre todo en categoría masculina, onde hai moito máis movimento de patróns. O sea, a diferenza de outros anos, onde cando había grandes contratempos era cando a marea estaba baixando, ou se está subindo a marea, a iso das 7:30 da tarde, marea plena. Si é certo que estamos en semanas de lúa chea e onde o coeficiente de marea é moi alto. Sí, está claro que algunha sorpresa teremos seguramente. É raro que en un campo de regateo como este non teñamos algunha sorpresa da que nos gusta aos espectadores ver.
Estou seguro que este ano non nos vai defraudar en ningún momento para nada este campo de regateo, pero sí que é moi propicio a tema de descalificacións, moito traballo de árbitros. Eu recordo un ano no 2020 descalificación de Cabo por un choque de palos con Donostiarra, sempre hai moitos avisos, bandeiras azuis. Entón, bueno, eu creo que hoxe está o cóctel perfecto para que teñamos unha regata espectacular para os espectadores, xa que, polo que te dicías, o coeficiente de marea é super alto, entón imagino que será bastante bonito de ver. Vai con algo de retraso a categoría femenina, que estaba previsto inicio para las 5:25 da tarde. Con bastantes ganas, otro fin de nuevo, pues siempre a dar nuestro 100%. Bueno, nosotros tenemos la ría en Astillero, por lo tanto pues venimos con ganas, aunque bueno, en mar también intentamos siempre dar lo mejor de nosotras. Y nada, a ver qué tal se nos da. Bueno, lasai, azkenean etxean Na jokatzea embarcación de Astillero temos 3 galegas e as 3 o se volven estar no equipo titular do conxunto cántabro. Astillero, cuarto clasificado na Liga, marcouse como objetivo para a segunda parte do calendario tentar alcanzar o terceiro clasificado, que é San Xoán. Bueno, guk azten normal, bestean segi dugu, betiko martxan. Son as declaracións previas de algúns dos protagonistas a esta regata. 10ª xornada do calendario, en categoría masculina xa é a metade do calendario. Xa entramos na segunda metade do calendario, que despois analizaremos. Lo afrontamos bastante bien, con buenas sensaciones de toda la semana. Hemos acabado, la verdad, que el fin de pasado muy bien, con ese 7º puesto, bueno, que al final no es como esperábamos, después de que subiera igual un poco el viento, pero bueno, bien, contentos. O sea, vamos a salir lógicamente a ganar y nada, pues bien. Aí o Remeiro de Ciérvena, que comentaba iso eclipse de gañar quenda de honra e acabar 7º na clasificación. E sobre todo pola regata que se marcou Ciérvena, que foi unha regata espectacular, unha regata de libro, unha regata de menos a máis, empopando moitísimo, con a verdade que foi un auténtico espectáculo. E sí que che queda un pouquiño un mal sabor de boca, non? Que faces o traballo que che piden seguramente o adestrador e máis todos antes da regata, e bueno, ves o resultado final e quedache un pouquiño de sabor agridulce, pero realmente sí que foi unha regata de libro, de enmarcar, dominio de principio a fin prácticamente, pero bueno, isto é remo, sabemos que poden pasar estas cousas, bueno, quen saleu favorecido, pois está claro que foi Bermeo da primeira quenda, e bueno, para pagar un pouquiño os platos rotos do día anterior. Está rozando a bandeira, pero non acaba de chegarlle esta bandeira ao equipo de Dani, a Ciérvena. Sí, a verdade é que sí, xa leva, como se ven di, non? Leva bastantes balóns ao pau. Eu imagino que será cuestión de tempo. Sí que é verdade que en momentos puntuais, sí que Orio ten un puntiño máis co resto, estou demostrando prácticamente semana a semana, pero sí que é verdade tamén que, bueno, cando fai certas rotacións, certos cambios, pois igualase todo un pouquiño máis. En este caso parece que Bermeo, pois eu que está un pouquiño máis atento a esas pequenas modificacións de Orio, pero sí que tamén é certo que tanto como Orio, ou perdón, Ciérvena está moi pendiente. Eu creo que é cuestión de tempo que lle chegue, porque realmente creo que está merecendo, sobre todo polo ascenso que están tendo, non? Porque tiveron unha pretemporada un pouquiño xusta, as sensacións non estaban sendo moi boas, xa que os resultados non estaban sendo bons, pero bueno, está claro que visto a preparación estaba enfocada simplemente única e exclusivamente á Liga, están demostrando un nivel pero altísimo esta última semana. Categoría femenina, 10ª proba da temporada. Primeira quenda con Ibaica Carriro 1, Orio Carriro 2, Zumaya Carriro 3 e Donostiarra Carriro 4. O gran duelo nesta quenda está no Carriro 3 e Carriro 4 con Zumaya e Donostiarra. Dos equipos separados simplemente na clasificación por un punto. Haciendo proas. Aquí rema. Esa tripulación de Donostiarra. Hai 4 galegas aí, está Nicole Maroño como patroa. E temos a Celia Domínguez, Alba Pérez e Paula Iglesias. Aí vemos como están tirando as correntes nas bollas. A verdade é que a corrente ten que ser bastante forte, a verdade. Categoría femenina sí que está influindo a marea, dicíamos, claro, Leamar 7,5. Categoría femenina sí que lle vai a influir. Agora sí que seguramente este no máis forte da marea e sí que van a notar bastante, verdad? E vemos o percorrido de categoría femenina saen dende esa zona central, onde tamén vai sair a categoría masculina, e van a ir cara esa ponte.
a Ponte de Vizcaya. E aí, entre esta saída e a virada que está posteriormente a Ponte, serán os 4 longos para a categoría feminina. Formato non habitual na Liga Euskotren. E repito, remando unha distancia maior do que habitualmente reman. Están nas 2 millas hoxe. É moi bonito de ver, a verdad, que, bueno, simplemente polo formato sempre se agradece un poquinho máis algo distinto, pero, repito, como dixen antes, non? A nivel de remeiro-remeira é unha regata moi sufrida, e a verdade é que espérase unha regata moi dura. Son as 4 embarcacións da primeira quenda. Últimas 4 clasificadas de Liga estas embarcacións. Está tendo problemas Zumaya para colocarse nese carreiro 3. O duelo entre Zumaya e Donostiarra. Zumaya tivo un bo inicio de tempada e, sin embargo, dende a regata de Orio mediados do mes de xullo, aí foi tendo Zumaya en 4 regatas 2 últimos postos, 2 penúltimos postos. Xuntouse xunto a unha melloría de Donostiarra e iso fixo que Donostiarra reducise bastante a desvantaxe que tiña na clasificación. E agora están, pois, prácticamente a par. Simplemente hai un punto de diferenza entre elas na clasificación. Unha perde a categoría, outra estará playoff. Lembramos, non estará nin Perillo nin Chapela, primeira e segunda clasificada da Liga Galega no playoff. Non se inscribiron. Sí, bueno, ao final é unha decisión de clube. Consideran que, ambos os clubes, quero imaginar que consideran que é mellor facer as cousas un poquinho máis despacio, facer unhas cimentacións un poquinho máis sólidas, completamente respetables, non? Eu considero que ás veces é mellor un poquinho máis despacio, facer unha base, asentar un proxecto, darle confianza ao adestrador e ao equipo, e a partir de aí, pois, intentar construir. A boa nova para as embarcacións galegas femininas é que as 8, bueno, 7 máis Castropol, van a poder estar na clasificatoria da Concha. Falouse nun primeiro momento que este ano ia facer a Concha en categoría feminina un corte de 5, simplemente 5 embarcacións, pero finalmente van a estar as 8. Pois saída da primeira quenda, edición número 15 da Icurriña de Santurchi, na desembocadura do río, subindo a marea, 4 longos, 3 viradas, categoría femenina. 2 millas náuticas, todo o protagonismo carreiro 3 e carreiro 4. Están loitando por evitar a perda de categoría Zumaya e Donostiarra. Orio irregular esta tempada, meténdose nesta primeira quenda. É quinta clasificada na Liga. Xa vemos como levamos prácticamente 40 segundos de regata, xa temos diferencias de 5 ou 6 segundos do que falábamos antes, non? Que as diferencias nos longos estes curtos van a ser moi amplias, bueno, están reflejando xa, menos dun minuto, xa digo, 5 ou 6 segundos, a diferencia é moi grande. Sí, grandísima. Orio, saben, un minuto de regata, sacándolle 6 segundos a Donostiarra. E sabemos que Donostiarra abandona ese carreiro 4. Sí, a verdade é que está claro que o inicio, sobre todo, é chamativo. Pero sí que, bueno, é un campo moi propicio. Eu teño un recordo no 2020 con Ares, nos íbamos polo carreiro 1, recordo virar 7 segundos diante de Zaraut, que nos estábamos xogando o descenso a plaza de playoff con eles, virar 7 segundos diante, no longo de volta recuperaron 7 máis eran 14 en cuestión de 3 minutos. A verdade é que son regatas na que hai diferencias moi grandes, a verdade que hai momentos no que non sabes nin que facer. Zumaya no duelo, Zumaya Donostiarra por non ser derradeira clasificada da Liga, sacándolle Zumaya 4 segundos a Donostiarra. E no carreiro 1 e carreiro 2, cómodas Orio e Ibaica. Todas con ritmo de pala, saben, aí moi semellante. Sabemos, non, que os carreiros 1 e 2 son os que están escapando un pouquinho máis. Son 10 segundos xa prácticamente de diferencia en 2 minutos. Veremos agora o que che devolve nos longos de volta, se é semexante ou non.
longo de volta en principio vai ser moito máis duro. Sí, claro. Entón aí, supostamente, sobre o papel, pois bueno, os carreiros exteriores terán un poquinho máis de ventaxa, se que poden pegar un poquinho máis aos espigóns e collen un poquinho menos de corrente en contra, e os do medio pois terán que batallar un poquinho máis en contra a corrente. Pero bueno, digamos, vamos a ver agora a primeira ciaboga e ver realmente como traballan as patroas. Están coa corrente a favor as 4 embarcacións. Saben aí o vento como golpean as bandeirolas. Dificultades para Orio na virada, que se pasou moito. Virou tamén Zumaya. E tamén dificultades na parte superior Donostiarra. Danlle 2.45 a Orio. Mais 7 para Donostiarra, deronlle máis 3 a Zumaya e máis 6 a Ibaica. Xa vemos aí como Orio escapa, pero literalmente para o carreiro 4. Xa ninguén quere esa zona central. Exactamente, xa ninguén quere nin probar nin tentar a sorte, xa buscan os carreiros exteriores. E bueno, creo que agora ven o traballo dos árbitros de hilar moi fino e a ver como responden os equipos. Pero bueno, Orio sí que é verdade que ten bastante vantaxa con respecto aos outros dous equipos, entón, en principio, pois non debía ter ningún problema. E que sabemos que no carreiro 4 vanse meter, pois... todos os equipos. Sí, 3 embarcacións aí. Está Donostiarra, por diante ten a Zumaya, 4 segundos, e a 4 segundos de Zumaya, esta tripulación que ven e base, a tripulación de Orio. Orio que hoxe recupera a Andrea Ubiña. E aí vemos como o Donostiarra prácticamente vai tocando o espigón. Xa vemos como os árbitros se xuntan aos 3 equipos que van a ter bastante traballo. E bueno, temos a Ibaica que vai un pouquiño por libre, pode ser que incluso saque partido sobre eso, xa que os outros 3 equipos iránse pelexando entre eles van nunha batalla limpia, sin ninguén. Entón é probable que incluso poidan sacar partido de eso. E que colócase proa de regata Ibaica, que non o vemos aí porque está no carreiro 1. Exactamente. Ela vai pegada pola outra zona, polo outro costado da ría, e Ibaica xa lle saca 1-2 segundos a Orio, 6 a Zumaya, 10 a Donostiarra. Está claro que en este formato tamén é super importante facer menos metros. Ibaica ao final ten o carreiro 1, é o que menos metros está facendo. Toda esta vantaxe que conseguiu Orio en este momento vai ter que modificarla despois cando teña que ir para a baliza. Entón veremos se realmente lle vale a pena ou non. Pero bueno, creo que Ibaica, está facendo a súa regata e de momento está facendo de libro. De feito, se son certos os 6 segundos, porque parecía menos a diferenza na virada entre Orio e Ibaica, estaría sacando agora 8 segundos no longo de volta. Sí, a verdade é que é moi amplia a ventaxa. E son longos pequenos, digamos, son longos de 832 metros. Sí, a verdade é que tampouco dan moito marxe a facer grandes cambios, non? Son longos bastante curtos, entón hai que ser... Eu creo máis ben xa, imagino que terán a estrategia feita antes da regata no adestrador como a patrona. Veremos se realmente lle resulta ou non. Que tamén tiña a opción de pegarse ao carreiro 1, de pegarse a Ibaica. Pois irían as dúas en cabeza de regata e, bueno, veremos agora na ciaboga como responden os tempos. O que indicábamos, estaba perdendo, chegou a perder case que 10 segundos Donostiarra, e agora Donostiarra, dende ese carreiro 4, xa está a altura de Zumaya, está moi preto de Orio, e a 4 segundos de Ibaica, que é proa desta quenda. Sí, está claro que as diferentes xuntáronse, mira, 3 segundos, fai un minuto estaban a 9, isto vai a ser un popurrí de postos bastante bonito, verdad? E xa dicíamos que este carreiro, ou este longo, vai contra a marea, contra a subida da marea, ia ser moito máis duro, xa supera os 3 minutos, o primeiro foi un longo rápido de 2 minutos 45 segundos. Como vemos aí, prácticamente Donostiarra pose casi cabeza de regata, aí cando colle un pouquiño máis de abrigo, veremos agora na ciaboga. E que este longo vai ir, pois, case que os 4 minutos. Sí. Estamos falando de minuto e 15 segundos máis. Segunda virada para as embarcacións. Colócase Donostiarra, parte superior, colócase Orio, carreiro 2, entra tamén Ibaica, entra Zumaya. Toda a desigualdade que houbo no primeiro longo igualouse agora moito. Pois mira, 2.45 foi o primeiro longo de Orio, 3.59. Estamos falando de 1 minuto 14 segundos máis entre un longo e outro.
Veremos ahora a manobra que fai Orio, que realmente é que ten un pouquiño máis de cancha a hora de tomar decisións, pero bueno, que me imagino que se mantendráse no seu carreiro central e a ver a diferencia que pode quitar, non? Xa vemos como mira, se meteu 2 segundos ahora, estaban prácticamente a par. ¡Ay, ese largo, Claudia! ¡Andrea, el largo 3, ¡El que te gusta, vamos! ¡Atrás! Es indicacións da patroa de Orio, de Maider Echaniz. Andrea, a galega, Andrea Ubiña, vai hoxe na segunda de estribor, mandando aí con máis 2 Orio sobre Ibaica, máis 3 sobre Donostiarra, máis 4 Zumaya. Están xa chegando moito, Donostiarra e Zumaya. Sí. Ninguna, por certo, no seu carreiro. Zumaya foi cara 2 e Donostiarra cara 3. Aí os árbitros teñen que fiar moi fino das indicacións de terra, xa que moitas veces perden a orientación tamén do carreiro, que é completamente normal. Entón aí terán que traballar moito cas indicacións de terra e a ver como responden. O que dicíamos, o que comentabas ao principio, en campo desigual, polémico ás veces, pero atractivo para o espectador, que magua que a Marea vai a estar xa prácticamente chea en categoría masculina. Porque en categoría masculina arriscan moito máis, os patróns e xuntanse moito máis dunhas embarcacións a outras. Está claro que levamos 8 minutos de regata e vimos máis cambios de postos e de segundos que é prácticamente unha regata completa de Liga Femenina, non? Entón é unha mágoa, así que é verdad que na masculina estuvera a Marea un poquinho máis parada, pero sigo pensando que vai haber tamén pelexa, pero igual, pois quizáis non tanto como na femenina. É unha mágoa porque é verdad que ao ser tamén moitos máis equipos, xogan un poquinho máis das rúas, e sí que é verdad que é unha mágoa que non tuveramos un poquinho máis de Marea. Lembramos que neste campo de regatas, como comentou antes Eclipse, no 2020, coa María baixando, descualificaran a Cabo, un choque de palas tamén aquel fora bastante polémico, porque houbera primeiro un achegamento, permitir ao xuiz que continuaran e despois descualificara a Cabo. No 2023 o Piqueiro de Santurchi caera aquí no seu campo de regatas. Sí. Eu recordome perfectamente das dúas, que por sorte tuve a sorte de estar in situ nas dúas escenas. Sí que fora o tema do patrón do Poreiro de Santurce fora bastante chamativo, a verdad. Sí, e tamén houbera un choque de palas entre Donostiarra e Urdaibai un ano despois da descualificación de Cabo. Sí, bueno, a descualificación de Cabo fora un pouquiño, digamos, un pouquiño extraña, por así dicilo, non? É verdad que para mí foi completamente injusta, e, bueno, a verdade é que ao día seguinte tocaron remar con o noso carreiro e fora, falar con eles e fora, para mí fora completamente injusto. O que perdeu neste terceiro longo foi moitísimo Ibaica. 9 segundos. 9 segundos sobre Donostiarra. Donostiarra que se coloca proa de regata e agora pro último longo, este si é o último longo en categoría femenina, vai ter a vantaxe do carreiro Donostiarra. 9.49, sacáballe 2 segundos a Orio, 3 segundos a Zumaya. Sí, pero Donostiarra, que falábamos antes, non? No primeiro longo perdía 8 segundos con respecto en cuestión de 2 minutos e agora a cabeza de regata metendo 8-9 segundos a Ibaica. Ora vemos que se xunta un pouquiño máis todo. A verdade é que vamos ter que esperar o último minuto para decidir realmente quen vai a gañar. Vemos a mesma situación. Ibaica vai polo seu carreiro e as outras 3 embarcacións buscando esa zona exterior. Carreiro 4. ¡Atrás! ¡Sigue! ¡Sigue! Este é un escenario ideal para Donostiarra. Temos aí varias galegas, o se 4 no equipo titular, quedou fora Carlota como suplente. Hai 5 galegas no equipo de Ivonne Urbieta. Digo ideal porque Donostiarra estaría lle metendo puntos a Zumaya e por vez primeira sairía do derradeiro posto da clasificación. Sí, neste caso sería o escenario idóneo. Sí. Se terminase a regata ahora mismo, ganaría a Kenda, metería 4 puntos a Zumaya e as pensas do que pasaría na seguinte Kenda. Unha tripulación Donostiarra que nas dúas primeiras regatas de Liga acabou no derradeiro posto e nunca abandonou ese derradeiro posto de Liga. Está hoxe nesa posibilidade que lle está sacando 7 segundos a Zumaya. Sí, o sitio é idóneo para que pasen estas cousas. Bueno, pois parece que van bastante decididas. A regata vai avanzando, parece que tamén Zumaya se queda un poquinho máis rezagada. Bueno, veremos a ver a batalla deses tres equipos, a ver como reaccionan. Esa é a lectura que sacaban esta semana tamén en categoría masculina os adestradores galegos, tanto Zunzunegui en Chapela como Pendo en Ares.
que este é un campo de regatas onde se poden recrutar puntos. Sí, está claro. Ou te podes afundir ou Sí, sí, podes sí. recrutar puntos. Está claro que para os dos equipos galegos na categoría masculina é un campo propicio para intentar pois revertir a situación. Está nunha situación un poquinho máis delicada co resto dos equipos. Un campo é idóneo para eso. Se temos sorte ca moneda cando lanzamos ao aire, pois podemos ganar unha chea de puntos, e senón, pois tampouco temos nada que perder. Ao final estamos dous batallando por ese posto de playoff ou por o descenso directo. Eu creo que realmente eles non teñen nada que perder e deberían sair con todas as garantías do mundo de intentar facer unha moi boa regata e meter equipos de por medio. Últimos 200 metros del regata, Donostiarra manda, sácalle 3 segundos a Ibaica, 4 a Orio, 9 segundos a Zumaya. Está Donostiarra ante a súa mellor regata da tempada. Moi boa regata Donostiarra. Ata o momento, neste curso 2026, a regata de Orio fora quinta clasificada, esa foi o seu mellor posto de liga. E hoxe, moi preto da liña de meta, vai gañar Donostiarra Quenda, o máis importante para esta tripulación, entre ela e Zumaya vai meter 2 botes, Orio e Ibaica. Con moita diferencia, Sí. con bastante holgura. Sí que é probable que tamén Orio pagase un pouquiño, remar demasiados metros ca corrente en contra. Bueno, Donostiarra supo facer o seu traballo e, bueno, está gañando con moitísima autoridade. Carreiro 4, victoria de Donostiarra, 13-39. Vai chegar segunda Orio, que chega a 5 segundos, chega tamén Ibaica e Zumaya a 11 segundos. Isto vai implicar que por vez primeira na tempada Donostiarra deixa de ser pecha cancelas na categoría feminina. A patroa, a galega Nicole Maroño, felicitando as compañeiras. Ten na proa a Celia, a Paula e a Alba. As outras galegas que hoxe están no equipo titular de Donostiarra. Tuvemos máis emoción nesta regata que prácticamente todas as regatas da Liga. A verdad que estuvo super bonita. A verdad foi digna de ver. Preciosa, preciosa esta primeira quenda, categoría femenina, edición número 15 da Icurriña de Santurchi. Mellor tempo ata o momento Donostiarra, vencedora da primeira quenda, e xa é do derradeiro posto da clasificación. Zumaya a 11 segundos. Estamos, bueno, compartíamos el comienzo de la regata, así que muy contentas. Supimos cuando fue el sorteo de calles que no era una calle mala, pero como les digo siempre, las calles no son ni buenas ni malas, hay que hacerlas buenas. Y sabíamos que el largo 1 y 3 iba a ser complicado porque tenían ellas la corriente y me tendría que dejar echar lo que me dejase, en este caso Zumaya, y sabíamos que las vueltas lo íbamos a tener más fácil, por así decirlo, nosotras. Además es una regata atípica, digamos, ¿no? Más te abogas lo habitual. Eso es. Teníamos el miedo de la sensación con la que nos quedamos en Madrid y veníamos pues una regata parecida a Ciabogas, en condiciones totalmente diferentes, pero bueno, queríamos pues eso, sacar lo mejor de nosotras, con o sin calle buena. Y una victoria de tanda que sabe bastante bien, ¿no? Para alejar un poquito a los rivales, ¿no? Eso es, para dar un pelín de respiro, pero bueno, sabemos que sin descanso mañana nos espera otra regata que va a ser dura también y pelearla como la de hoy o más. ¿Qué esperas que pase ahora en esta tanda de honor? Pues la verdad no sé mucho las calles que tiene cada una, pero bueno, supongo que cada una peleará su calle, sacará cada una la mejor versión que tenga y esperemos poder rascar algún punto de esa tanda y poco más. Gracias por subir a este bote, Nicole. Gracias a vosotros. A patroa galega de Mugardos, terceiro ano en Donostiarra, Nicole Maroño. Donostiarra marcou o mellor tempo, 13 minutos 38 segundos. A 6 segundos Orio, a 7 Ibaica e Zumaya, rival directa de Donostiarra, na loita por evitar o descenso, quedou a 11 segundos. E como dicía Nicole, ollo, porque tampouco sería extraño que se lle meta entre Donostiarra e Zumaya algunha embarcación de quenda de honra. Sí, por suposto que agora teñen que estar moi atentas. Sería perfecto para elas, para o equipo. Bueno, a verdade é que a corrente sigue tirando hacia máis. Veremos agora se queda algún equipo descolgado desde un inicio.
sí que pode ser un poquinho máis propicio a que se quede descolgadas e empezar a mirar un poquinho o crono con respecto á primeira quenda. Comentaba unha cousa habitual, os carreiros non son bons ou malos, hai que facelos vos, hai que facelos vos. Sí, bueno, agora a toro pasado é moito máis fácil, non? Eu creo que... Habría que preguntar yo no sorteo. Sí, está claro que a toro pasado todo un pouquinho máis fácil, pero cando hai uns sorteos de carreiros en estes campos de regatas, o que máis e o que menos reza un pouquiño, todos sabemos máis ou menos por onde tirar e por onde non tirar, cal queremos e cal non queremos, pero bueno, cando se dá de cara como en este caso, pois, bueno, podemos nos permitir botar estas guindas, que sí que é verdade, non? Os carreiros hai que facelos vos, pero bueno, hasta un determinado punto. Eu creo, como dis, que nos sorteos un ten claro cal non que. Sí, claro, por suposto. Despois podemos dubidar un pouquiño se o carreiro 2, o carreiro 3, pero bueno, todos sabemos que desde un inicio que carreiros non queremos e cales sí. Embarcacións da quenda de honra, vimos a Raúl Lagunac, temos a Bea Piñeiro, esta tripulación de Astillero. Marca de babor unha galega, Alba Meis. Laura Martínez, outra galega na terceira de babor. En estribor temos na quinta a Valeria Suárez. Tres galegas de Astillero, equipo que adestra José Luis Cruces. Carreiro 2. No carreiro 3, San Xoán. San Xoán é terceiro clasificado da Liga. E carreiro número 4, segundo clasificado da Liga, Tolosaldea. O equipo de San Xoán ten na clasificación 6 puntos máis que Astillero. Está nunha zona aí como de ninguén. San Xoán é difícil que alcance a Tolosaldea. Hai 9 puntos de diferenza. Ten 6 puntos de vantaxe sobre Astillero. E hoxe carreiro 4, que non é mal carreiro, o equipo que está máis preto de Raúl Lagunac esta temporada, Tolosaldea. Iso que en categoría femenina decimos o que está máis preto, pero a media é moverse a 6-7 segundos. Sí, está claro que a distancia suele ser bastante amplia. Suelen dominar sempre de principio a fin, e cando non foron capaces de dominar de principio a fin, tiveron a suficiente calma de confiar na súa remada, de confiar no seu traballo, esperar o seu momento, atacar e gañar. Eu quedeime ca primeira regata que foi en Madrid, na saída que saiu con Tolosaldea. A tranquilidade que mantuveran durante toda a regata, en todo momento. Sí que é verdade que Tolosaldea no final, pois, tuvo ese pequeno percance que a última hacía boga, pero hasta ese intre, pois, iban bastante parexas. Eu, a verdade que te veía da cámara do onboard, vías as marcas tranquilas, rema, 34 paladas, sabían do seu potencial, souperon esperar, souperon atacar e souperon gañar. Iso é que confían moitísimo no seu traballo, no seu equipo, en todo. É verdade que teñen a estrutura moi ben marcada, demostran un poderío enorme. Só demostraron na bandeira de Orio, dous longos, se non me trabuco, perdían na virada 7 segundos. Exacto. E acabaron sacándolle 5 segundos en liña de meta. É que realmente iso é confiar no traballo realmente, non? Eu imagino que tamén haberá unha labor moi importante polo pinganiño do adestrador de Chave, marcando as pautas, tanto a patroa para que ela transmitirlo ás remeiras, pero hai que ter a confianza e a frialdade de seguir confiando, non querer na ansiedade que caemos todos continuamente cando nos vemos atrás. Bueno, ao final, pois, confían e sale. Non hai máis película. Reman tamén dende a tranquilidade de saber que van ser campeoas de Liga. Sí, pero bueno, este ano na primeira regata en Madrid, pois, non sabían realmente. Sí que é verdade que nas regatas no Campeonato de España, no de Euskadi, en todo, xa foron moi superiores, pero desde a primeira regata souperon o seu traballo, o seu sistema, e funcionoulles. É verdade que é digno de ver e, sobre todo, de disfrutar. 4 embarcacións de quenda de honra. A líder da categoría, carreiro número 1, a Raúl Lagunac. E no carreiro número 4, segunda clasificada de Liga, Tolosaldea, que en máis segundos postos ocupou esta tempada un equipo Tolosaldea que o ano pasado gañou 2 bandeiras e hai 2 anos gañou unha na última regata da temporada que impediu o pleno total de a Raúl Lagunac. A apertura da quenda de honra, mellor tempo ata agora marcou do Donostiarra con 13:38. Lembramos 4 longos hoxe na categoría feminina. Non é o formato habitual, pero son longos máis reducidos. Certo que tamén van percorrer moitos máis metros dos que habitualmente percorren na categoría feminina. Cousas deste campo de regatas en Santurchi, 10ª regata da tempada.
saída forte, moi forte. Aí o ritmo altísimo de Arraun. Moi forte, eu imagino que intentarán gañar un pouquiño de vantaxe para ter mobilidade despois a hora de salir de Ciaboga. A verdade é que saíron, pero super forte. Sacándolle 4 segundos a San Xuan e a Tolosaldea. Esta tripulación que ven na imaxe, sabíamos como San Xuan cambiaba caro carreiro 2, Tolosaldea caro 3, xa vimos todas esas manobras na quenda anterior. Non hai grandes modificacións no que é velocidade de vento. Sí, no momento parece bastante estable. Veremos agora a manobra de Arraun, que bueno, son 2 segundos, corren con diferencia a Astillero, co carreiro parexo, entón veremos a ver como reacciona, sobre todo tamén Astillero, porque vai ter bastante marxen tamén de manobra con respecto a San Xoán. Bueno, vamos a esperar, que prácticamente xa non queda nada. Estamos a hora e media da pleamar, sega corrente tirando destas embarcacións agora a favor de corriente, despois terán que remar en contra. Vemos que segue a diferenza aumentando de Arraun sobre Tolosaldea. Está entre 5 e 6 segundos de diferencia. Sí, 5 segundillos. Pero recordamos que na anterior quenda eran 9 segundos de Orio e Baica con Donostiarra. E finalmente por Donostiarra acabou con vencedora da quenda. Entón esperemos a ver como responden os barcos. E Astillero aguantando moi ben o primeiro longo. A só 2 segundos de Arraun. Moi preto xa da virada. Na quenda anterior 2.45 foi o tempo de Orio, que foi quen virou máis rápido. Están xa a menos de 100 metros as embarcacións. Preparadas Arraun e Astillero. Non van a ser mellores tempos, parece. Van a andar moi parexos, moi parellos. Incluso por detrás os 4 equipos. 2.48, danlle a Arraun, ao mesmo tempo a Astillero, 2 segundos máis a Tolosaldea e 3 a San Xoán. Ollo, porque se neste longo marcaron peor tempo, vailles custar agora, vailles custar moito. Lembramos da quenda anterior a diferenza que houbo entre os longos impares e pares. Falábamos de 1 minuto 15 segundos máis lentos estes longos. Os longos pares. Vemos xa como os equipos xa fan unha especie de abanico, xa se tiran os carreiros exteriores. Aínda que, bueno, Astillero parece que vai mantendo bastante o carreiro. Non fixo unha manobra moi grande. Bueno, veremos a ver agora así que pasen os minutos. Sí, na quenda anterior, nese carreiro 2 ia Orio, e decidiu ir cara ao carreiro 4. Sí, cara ao 4. Sí. Lembramos tamén que na quenda anterior Ibaica, por ese carreiro 1, chegou a ser proa de regata. Despois posiblemente acusou tamén o esforzo Ibaica. Pero bueno, o que parece que temos claro é que a pelexa vai ser entre Astillero e Tolosaldea de San Xoán. Arraun, como sempre, non están acostumbrados, pois xa vai nunha pelea completamente distinta. Son 9 e 12 segundos e parece que vai incrementando máis. Do que lle vai a permitir despois, no longo de volta, pois ter ancha Castilla para volver a coller campo e recorrer o que la queira. Esa embarcación líder e ata o momento vencedora das 8 regatas que se disputaron. A patroa Nagorio Soro, unha das caras novas esta tempada de Arraun Lagunac. 10 segundos máis que Astillero, 12 que Tolosaldea e 14 que San Xoán. ¿Qué es eso para vosotras? Eu a verdade é que teño a dúbida, xa falamos algunha vez tamén no clube, gustaríame ver o equipo de Arraun nunha regata masculina a 2 longos, nun equipo de RC ou de LGT, de Liga A ou de Liga B, donde poderían estar as diferentes, porque a verdade é que a diferencia que te hai con respecto ao resto dos equipos é abismal, co poderío que ten, como demostran, ver como reman. A verdade é que é unha dúbida que teño e sí que me gustaría saber realmente onde podería estar, porque é que teñen un potencial enorme. Vemos o que dis, que está sacando agora 12 segundos, que dicíamos esta temporada a media é sacarlle 7 segundos a segunda clasificada, que se trasladásemos a categoría masculina estaríamos
doblando. Falaríamos de que o primeiro estaría sacando 14 segundos de media en regatas. É que en este caso son 5 minutos e 12 segundos de vantaxe sobre o segundo clasificado. E sobre todo, o máis impactante é que non nos sorprende a ningún que estamos vendo regata ahora mesmo. Non é nada sorprendente, non? E parece que teñen tanta marxe que poden realmente facer o que queiran prácticamente. Eu creo que dende aquela exhibición en Orio marcou un punto de inflexión. Verse no último longo a 7 segundos e remontar e sacarlle 12 ao final o segundo clasificado. E sobre todo para os rivais. Sí. Elas realmente, pois, o que falábamos, non? Internamente saben do seu poderío, pero de cara aos rivais tuvo que ser un varapau bastante grande, xa que creo que máis cerca non o podían ter, e ver como realmente en tan pouco tempo che sobrepasan e che meten tantos segundos, pois creo que anímicamente pois tuvo que ser bastante complicado. Mira, que rebaixa agora case que en 20 segundos o tempo de Donostiarra. 6:26 para a round. Enviou moitísimo Tolosaldea na parte superior no carreiro 4 máis 10 e máis 13 para San Xoán e Astillero. Que en este longo estamos a falar de que recurtoulle 18 segundos. Sí. Virou 3 segundos detrás de Orio e agora virou 18 segundos diante. Eso reflexa realmente o poderío do equipo que ten. Bueno, xa empeza a ser outro paseo máis do equipo que adestra e chave de Arraun Laguna, que este ano sí vai camiño de gañar todas as regatas da tempada. Sí, está claro que eu creo que internamente anda que non o escenifiquen de cara hacia fora. Eu creo que internamente quedoulle esa espiña clavada, non? Da de fai 2 anos de non poder facer ese pleno. A verdad que eu creo que internamente sí que estou seguro que van a intentar buscalo. Boa regata tamén de Astillero ata o momento. Está a moverse a 3 segundos de Tolosaldea en tempos semellantes a San Xoán. Aí dende o carreiro 2. Sí, ao final deses 2, 3 segundos, 4 segundos nun campo como este, pois prácticamente son irrelevantes hasta o último tramo. E verémoslo na terceira virada, pero ten pinta que o tempo de Donostiarra non foi nada malo e pode meterse polo medio alguna embarcación. Por suposto. Aparte, o que pode beneficiar é que están nunha pelexa os 3 equipos, tanto Tolosaldea como San Xoán como Astillero, e bueno, sempre tira un pouquinho máis unha pola outra, pero tamén por outra parte se pode perxudicar un pouco porque estás máis pendiente tamén moitas veces do equipo rival, das indicacións do xuiz. Entón aí estará Donostiarra aí esperando rezagada, bandeira azul. Bandeira azul para San Xoán. Estaban indicándolle os árbitros. Xa hai unha advertencia esta bandeira azul. Primeiro coa branca estaban lle dando as indicacións, estaba San Xoán no carreiro de Astillero, xa lle sacaron azul, así que a seguinte xa implicaría penalización. Pero bueno, en este caso pues tampouco hai tanta cercanía, non? Parece que están os 3 equipos bastante parexos, tampouco considero que sea necesario. Pero bueno, con esta imaxe, incluso Tolosaldea está máis preto de San Xoán que San Xoán de Astillero. Eu creo que máis ben sería en base a varias advertencias, pero realmente a cercanía non é moi grande. Aí vemos dende a ponte colgante esa fermosa imaxe do que era a fotografía da regata, esta tripulación líder. Ahora se van a frenar, ¿eh? Sigue. ¡Sigue! ¡Hola, tú aquí! As indicacións desa patroa que estaba en Tolosaldea a tempada pasada e que reforza este equipo. Por favor, ¿eh? Yo te digo, trancas, Lucía. Rebaixa en moito o tempo de Donostiarra, que fora 9:49. Sí, pero agora veremos con respecto ao resto, vai andar aí moi xustiño. 9:37 o tempo de Arraun. E agora chegan as outros embarcacións que van a andar por aí. Van a andar moi parexos. Pasouse un poquinho da ciaboga da virada Astillero. Sí, a San Xoán tamén lle custou bastante. E agora temos que contar que temos un poquinho máis de coeficiente de marea en contra. Entón veremos se Donostiarra hoxe, ou se Donostiarra, perdón, non fai un segundo ou un terceiro posto. Iso sería un salvavidas para a tripulación de Donostiarra, que ata momento sempre foi pechacancelas da Liga. O sea, vai ser a regata onde abandona ese derradeiro posto. Aí estábamos a un segundo de Mira San a Xoán. trayectoria que está facendo Sí. Astillero no carreiro 2, como está indo cara 1, pero todo o que está percorrendo. Un carreiro
moi pouquiño tempo, demasiados metros, pero bueno, imagino que será unha indicación que lle mandarán polo pinganillo e a ver se lle resulta. El longo final xa para as 4 embarcacións. A 15ª Icurriña. Ante, va buena, Seguiao. 15ª Icurriña de Santurchi. No para, Naidu. Amarre combate, bloque. Para, sí. Ay, largo. Ay. Son xa 16 segundos sobre Tolosaldea, 20 sobre San Xoán, 22 sobre Astillero. E agora van solas no campo de regatas, prácticamente non se moveron de carreiro, e, bueno, agora, pois, esperar a chegar a línea de meta para celebralo outra semana máis. Será a 9ª vitoria do curso, son 10 regatas, pero compre lembrar que se suspendeu o sábado pasado a regata en Donosti en categoría femenina. Sí, sí. Que che pareceu esa suspensión? Prefiero non opinar. Opina. É un pouco complicado, o da hora de opinar todo iso, porque fagas o que fagas nunca vai estar a gusto de todos, é moi complicado. Se decide suspender a regata, habrá xente, equipos que van a protestar porque despois mellorarían as condicións, non se remou. Se faz a regata, pasa algún percance, equipos protestarían porque se viese suspendido. É un pouco complicado. Eu, sinceramente, non me gustaría verme na pel dos xuíces, da Liga, porque realmente é moi complicado. Quizás o máis chamativo foi que o Comité Técnico de ACT dixo que tiñan que remar e, sin embargo, os equipos dixeron que non remaban. Sí, claro, bueno, entón aí é onde está a línea tan fina que hai, non? Se o Comité di que está en condicións para remar, pois eu entendo que o fan con un mínimo de garantías, non? Quero entender. Se os equipos deciden non competir, é baixo a súa responsabilidade. E se hoxe os equipos se deciden a non competir porque consideran que non está para remar, quen lle di que está para remar e máis que non? O comité ten poder para dicilo ou non ten poder para dicilo? Sí. O ten poder para dicilo cando nos interesa máis cando non nos interesa? Porque se poden dicir que non está para remar. É a polémica da semana. Exacto. Se os equipos poden ter máis poder que o comité ten. Exactamente. Obviamente é respetable, por suposto, a mí non me gustaría verme na pel nin de adestrador nin de comité. Pero bueno, a línea é moi fina. A línea é moi fina a hora de tomar as decisións, realmente onde está o límite. Pois é a regata que non se celebrou, a que non puido gañar a Ram Lagunac, que hoxe sí suma a 9ª vitoria da tempada. 13-11. Tempo de 13-11. O tempo de Donostiarra está aí arriba, 13-38. Vai no rebaixar Tolosaldea, vai no rebaixar San Xoán e tamén Astillero. Son mellores tempos que Donostiarra, sí. Mais 17 de Tolosaldea, máis 21 Astillero, máis 22 San Xoán. Outro regatón máis desta tripulación. Outro recital, así decilo. E que, como dis, non nos sorprende, pero é unha barbaridade. Sácalle 17 segundos o segundo clasificado. ¡Qué buena! ¡Qué buen equipo, espectáculo! Estaba vendo eu que, porque hubo unha confusión hoxe nas aliñacións que mandou a CT, non estaba Bea Piñeiro, non está Piñeiro, Galego. Xa me fixei antes na salida, non estaba. Das habituais, sempre, aquí mando un saludo, Betty. Suele ser das habituais, pero bueno, tamén é importante facer rotacións e dar descansos. Este momento da chegada aí para definir se chegou antes Astillero ou San Xoán, ese claramente como embarcación cántabra queda por diante de San Xoán. Ese outro dos duelos que hai na Liga Euskotren, saber quen vai ser a terceira clasificada, se San Xoán ou Astillero, ou se vai recurtar un punto Astillero a San Xoán. Vai quedar a diferenza entre elas e 5 puntos de diferenza. A primeira témolo claro, non? Sí, a primeira... Se besan 16 segundos de diferenza. 21 sobre Astillero, 22 San Xoán.
Quinto posto para Donostiarra. É a segunda vez esta tempada que Donostiarra ocupa o quinto posto, e isto vai permitir na clasificación da Liga por vez primeira sair do derradeiro posto da clasificación. Clasificación da Liga, 9 vitorias de Arraun Lagunac, o que indicábamos a loita polo terceiro posto, 5 puntos entre San Xoán e Astillero, e zona baixa, máis 2 agora Donostiarra sobre Zumaya. Sí, está claro que temos aí 3 pelexas completamente distintas. San Xoán Astillero 5 puntos, Orio e Baica 4 puntos, e Donostiarra Zumaya 2 puntos. Na zona alta sí que está un poquinho máis, bueno, sacando a Arraun, Tolosaldea, digamos que ten esa tranquilidade, pero sí que temos un pouquiño de diversidade de pelexas. Vai ser unha batalla Donostiarra-Zumaya, unha perda categoría, outra estará no playoff. Lembramos, playoff que non vai a estar as que son ata o momento primeira e segunda clasificada da Liga Galega, porque renunciaron a este playoff. Perillo e Chapela, si estará Tirán. E aí vemos a patroa de Arraun Lagunac. Eta movimiento naturala nolako ganela itxenez, irutik junda, lautik etorri, beti be, albuko traineruk lagaten batzu ez. Eta batetik danotak hau 8 bat, eitzen ibili binitxan era denpora guztin, orduan, bagain kixen. Esta patroa, xa comentamos moitas veces, estivo na época dourada de Zumaya, na categoría femenina, con 2 ligas, con Concha. O ano pasado en Tolosaldea, levaba uns anos en remar, recuperou na Tolosaldea e foi fichaxe estelar este ano da que a tripulación líder da Liga. Sí, está claro que quizáis non é tan escenificante os movimentos que hai na femenina, pero sí que hai moitos movimentos, sobre todo en Euskadi. Os movimentos de certas remeiras, certas patronas, sí que están moi considerados, moi ben estruturados. É verdade que notase moito, non? Que aí, cando consiguen unha patrona de certo nivel, unha remeira, pois os equipos pegan un salto de calidade moi grande. Eta, karo, segun ze maturratzea zen paretea, gero hori sortziko askoz be nabarmen hauen bizu, ez? Claro, motzau bat ilargu. Estará posiblemente explicando pois Sí, xa claro. todas as peculiaridades do campo de regatas. Que todo o que teñen que facer as patroas neste campo de regatas de Santurchi. Gauza asko gestionateko, baina, bueno, Vai ser moi expresiva, polo que vemos. Sí, parece apenas de poder entenderlle un pouco, non? Porque é verdade que o intento, pero é imposible. É imposible. Cando falo con algún amigo que están vascos, é imposible. Unha palabra ou dúas e pouco máis, non hai maneira. Hai que fichar por Ciervena. Sí, no, Ciervena sí, a Digo verdade Ciervena porque é o que está levando máis galegos alá. Sí, no, e máis aparte, bueno, sobre todo na zona de Bilbao, sí, son máis asiduos a falar o castelán que euskera, pero sobre todo nos povos máis de costa, Ondarroa, Lequeitio, Ondarriba e por aí, sí que son máis dados a falar euskera, non? É verdade que é a peculiaridade que falar moitas veces con Tavero, un remeiro de Bermeo, que me leo moi boa relación con el, e temos tamén falado de que pasa tamén en Galicia, non? Que falar en euskera con unha persona de Ondarriba, por exemplo, porque prácticamente é moi distinto, e hai moitas cousas que realmente non se entenden, non? É algo que pasa moi tamén en Galicia, porque a verdade é que o galego noso que temos na zona de Ourense é completamente distinto ao noso. Si que a base é a mesma, pero sí que teñen as súas peculiaridades. Pero, bueno, está claro que tanto sea o da zona de Vizcaya como de Guipúzcoa non entendemos ninguna das dúas. E esta é a champa final da tripulación vencedora de Donostia Arraun. Foi no carreiro 1. Estaba vendo eu que en categoría masculina Chapela vai no carreiro 1, Ares carreiro 2, San Xoán carreiro 3 e Santurchi carreiro 4. E sempre celebrando como se fose a primeira victoria da tempada. Sí, está claro, iso chamanlle fame de victoria, fame de gañar, fame de non conformismo, de non conformarse, porque realmente poderían leválo cunha hipotética tranquilidade, pero vese que hai ambición, xa gañaron todo, levan gañando todo varios anos, pero siguen na liña, non? Iso significa que siga habendo fame no equipo, fame no clube, e fame por seguir gañando. Equipo cadestra Juan Mari e Chave.
A clasificación hoxe de patroas Nerea Pérez, patroa de Torosaldea, mellor puntuada que Nagorio Soro, que é a máis a líder da clasificación de patroas. 46 puntos para Nerea Pérez, 39 ten Nagorio Soro. E vemos no cuarto posto a patroa de Donostiarra, galega, Nicole Maroño. E agora, para recoller a 15ª Icurriña de Santurchi, chegará a embarcación de Donostiarra. A verdade é que o remo feminino evolucionou moitísimo, unha auténtica barbaridade. A verdade que agora mesmo hai equipos rapidísimos, con moitísimo potencial, velos in situ chama moitísima atención, o cambio que pegaron de calidade dos últimos 5 ou 6 anos hacia aquí foi enorme. Concentrouse todo moito máis, a verdade é que dá gusto ver, non? Ver equipos con tanto poderío, é verdade que ole polo traballo que levan facendo moitos anos o remo feminino, que realmente levan moitos menos anos co masculino, a evolución que tiveron foi enorme. Eu sobre todo poño desde o ano 2018 hacia aquí, 2017, cando fora aquela famosa concha do aquel temporal, aí demostraron, iba a decir unha palabrota, non? 2 pelotas ben postas, facer unha regata en ese campo de regatas e todo, e a verdade que eu creo que a partir de aí sí que pegaron un salto de calidade enorme, reflexase nestes espectáculos. Mira o espectáculo tamén do ambiente que hai aí na pasarela. Na Mago este ano non temos embarcacións galegas nesta Liga Euskotren. O bo fais esperar. Sí. Levamos uns anos agardando. Sí, a verdade é que sí, é unha mágoa, pero bueno, hai que seguir confiando, esperando a que chegue o momento, e cando chegue o momento, pois intentar dar o salto, demostrar realmente o poderío que hai no remo femenino en Galicia, porque realmente sí que o hai. Se non me trabuco, na Liga Vasca, na Liga ETE, son Hondarriba e Zarauzas, que esta temporada están na zona alta da clasificación, e serán as dúas desa liga que vayan a competir no playoff. Ese é Nagorio Soro, 9ª vitoria da tempada, 10ª regata da tempada, disputáronse 9 e as 9 tiveron a mesma vencedora, Donostiarra Lagunac, líder indiscutible. Esa foi a gran dominadora estes 2 anos. A tripulación chamada a marcar unha época importante, porque dio seu adestrador que non lleve aínda fin de ciclo, e vemos que cada temporada vai tendo reforzos de moita calidade. Sí, está claro que víamos agora na chegada, como ti dicías, celebrando con moitísimo ímpitu a victoria. Eso é significado de que non lle ven fin a isto, non? Que isto quere continuar. Así como no seu día San Xoán marcou unha época no seu momento, pois parece que a Round está marcando, e de momento non teñen fin, e están demostrando cada semana. Foron campeoas de Liga no 2021, 23, 24, 25 e 26. Só lle escapou o ano 2022, que se lle meteu Orio. Son as grandes dominadoras dos últimos anos. Tripulación de Arraun Lagunac, vencedora da 15ª Icurriña de Santurchi, 9ª vitoria da tempada. Ori, orain arte